Hola, Iván. Buenas. Tony Cruz, Cope Córdoba. Un balance del partido. Bueno, creo que un partido bonito para el espectador, un partido de alternativas, creo que primera parte nuestra, segunda parte después del gol dejamos de tener el balón y le dimos la iniciativa a ellos, y cuando hablábamos en la previa que cuál iba a ser la clave, siempre dije que era el que fuera capaz de apoderarse del balón iba a tener muchas opciones de ganar el partido. Creo que al descanso deberíamos de haber ido ya por delante en el marcador, no fue así, nos pusimos muy rápido luego en la segunda parte por delante con el gol de Alex, pero ellos tuvieron un arreón ahí de 10 minutos que nos sometieron totalmente, hicieron el gol y luego se calmó un poco más el partido, ya hubo ocasiones para un lado, ocasiones para otro. Se puede considerar que a lo mejor el empate puede ser justo, por ocasiones creo que nosotros las nuestras fueron más claras, pero un partido de alternativas totalmente, dos equipos que quieren ganar, dos equipos que quieren presionar, no son propuestas típicas de segunda división, pero son propuestas atractivas para el espectador. Aunque no te guste particularizar, yo saco dos nombres del partido, Alex Sala, tu tercer gol en dos partidos, y Rubén en defensa. Sí, Rubén estuvo muy contundente, chocó los desmarques, se tuvo que pelear con un delantero difícil de marcar por su corpulencia, luego con el balón estuvo correcto y creo que hizo muy buen partido, y Alex Sala está añadiendo al juego, le está añadiendo goles y eso hace que sus números crezcan. Creo que hizo muy buen partido, pero quedarnos con dos nombres me sabe a poco, creo que hay que quedarse con el conjunto entero, tanto los que jugaron como los que entraron de banquillo, que aportaron frescura al equipo. Creo que hemos hecho un buen partido, no nos ha dado pa ganar porque enfrente teníamos un muy buen rival, pero cuando no puedes ganar es importante no perder, y creo que este punto, si lo hacemos bueno el sábado contra el Sporting, nos acordaremos de él de una manera muy positiva. Creo que no solamente hemos ganado el punto, sino que también respecto a ellos les hemos ganado el golaveraje. Te has adelantado a mi pregunta. ¿Cómo interpretamos los cambios que has hecho? ¿Qué buscabas con ellos? Sobre todo quería cerrar un poco las bandas porque nos estaba generando en derecha, nos estaba generando peligro Yeremay con el 1 contra 1 contra Albarrán. Encima Albarrán tenía amarilla y sabíamos que nos estaba llegando por ahí el peligro, de ahí que quitar a Carracedo y metiera a Jacobo, que defensivamente aporta más en defensa que Carra, que es un jugador que está más pensado en el ataque. Y luego refrescar por dentro. Del Moral estuvo en la primera parte con una molestia, no queríamos forzarle más, metimos a Pedro para tener el balón y luego el triple cambio del final, frescura arriba con Yoldi, Calderón en izquierda para hacer la posición de extremo y que pudiera ayudar también a Marvel contra Mella, y me queda el de Maguna en la derecha, no tenía otra opción que meterle allí, aunque sé que no es su puesto, pero sabía que me iba a dar trabajo y que en alguna acción podía ser definitivo, y por eso hicimos esos 5 cambios. Por mi parte, la última, el Córdoba va a terminar la 30ª jornada, octavo o noveno. A estas alturas es para estar muy satisfecho, ¿no? Sí, tenemos que estar contentos, evidentemente. Llevamos 43 puntos, cada vez estamos más cerca del primer objetivo y cuando lo consigamos, veremos cuántas jornadas quedan. Sabemos que siempre decimos que en las ligas todo se juega en los 10 últimos partidos. Hasta ese momento lo que haces es posicionarte en la clasificación y si eres capaz de los últimos 10 partidos conseguir buenos resultados, vas a pelear posiblemente por otro objetivo al que teníamos al principio. 43, si nos lo dicen hace unos meses, no nos lo hubiésemos creído y lo hubiésemos firmado a ojos cerrados. Ahora que lo tenemos, queremos más. Y en ese sentido, mister, soy Javi Torres de la Radio Galega. En ese sentido, veo a los dos equipos un poco paralelos a Córdoba y a Depor de buscar inicialmente la permanencia, y veo a los dos con posibilidades incluso de jugar playoff. Creo que en la previa lo dije, que me identificaba mucho porque cuando veo los partidos del Depor, porque son propuestas muy, muy similares, ¿no? Y creo que incluso clasificatoriamente pues estamos en una diferencia de 3 puntos y creo que si somos capaces de hacer un final de liga bueno, como la dinámica que estamos teniendo ahora, que el equipo, tanto nosotros como el Depor, estamos yendo de menos a más, lo importante es esas 10 últimas jornadas. Ahora quedan 12, me parece, ¿no? Pues si somos capaces de en estas 12 hacer buenos números, pues seguramente, aunque es difícil, podremos optar a algo más que la salvación, pero por lo menos desde nuestro punto de vista y desde nuestro caso, cuando la tengamos asegurada pensaremos en otras cosas. Mientras tanto, el objetivo claro de conseguir esos 50, que a lo mejor no hacen falta, pero bueno, tenerlos y a partir de ahí pensar en otras cosas. ¿Vale? Muchas gracias. Muy bien. Estamos. Sí, Javi. Hola, Óscar, que tal? Moi boas. Javi Torres da Radio Galega en directo no Galicia en Goles. Con que sensación quedas con este punto? Un resultado xusto ou mellor despois dese empate, esos bos minutos, o Depor mereceu máis? Con que sensación te quedas? Bueno, boas noites a todos. Bueno, creo que primeiro que se viu un partido extremadamente igualado, non? Con alternativas, bueno, con Córdoba que na primeira parte ca presión alta nos facía bueno, pois ter problemas, e nos obrigaba a xogar moitas veces a ese 3-3 que deixaban arriba porque emparexaban no resto, daquela, bueno, pois nos obligaba a xogar con balóns longos, e en esa situación creo que na primeira parte a sensación era que el estaba máis cerca de xerar situacións, algún balón parado. Nós tuvemos algunha, sobre todo algunha contra, creo que nos faltou un pouquiño de precisión na primeira parte para enlazar algunha contra boa tendo espacios, porque bueno, pois o Córdoba é un equipo que xoga ben ao fútbol, pero que bueno, pois lle gusta un partido onde haya moita transición e aí nós tamén nos manexamos ben. Na primeira parte pois hubo algunha situación que, bueno, con un pouquiño máis de precisión podíamos bueno, pois ter algunha situación clara, que creo que pois na segunda parte creo que incluso nos entramos ben na segunda parte, ven o gol, bueno, creo que a reacción do equipo foi excelente, creo que si ese ambiente que se viviu en Riazor despois co empate, despois con eses minutos, con ese esforzo dos xogadores por xerar situacións, por apretar un rival que con balón é moi bon, bueno, pois creo que me deixa satisfeito. Non conseguimos os tres puntos, pero creo que si algunha vez ou si me quero deixar puntos polo camiño, que sea así, non? Que sea con esa intención do equipo de querer, dese esforzo, ese fútbol, porque creo que na segunda parte entramos aparte creo que polas dúas bandas, tanto pola izquierda con Yere e con Obra, como na dereita con Mella e con Ximo, e ao final, bueno, pois creo que é un partido de moitas alternativas, pois se salda con empate a un, que creo que non deixa de estar satisfeito a ningún dos dous, porque creo que somos dous equipos que buscamos e que hoxe tamén buscamos a victoria, pero como digo, sempre que se empata, pois ao final tes que valorar o punto, sumar un punto máis, sabendo que o camiño creo que é o correcto e o certo, non? Sí, hola, míster Adrián Menéndez, estamos en directo en Radio Marca Coruña. Dicías agora que é un punto, non sei se suficiente pensando nas expectativas do equipo de aquí a final de temporada, non sei se queda curto ou se é suficiente este punto. Pero que eu non valoro os puntos polas expectativas ou non, é dicir, disputamos tres puntos entre o Córdoba e nós, os dous queremos os tres, os dous seguro que non levamos os tres, e daquela, bueno, pois aí empeza pois o partido, no partido creo que as alternativas que hai no partido fan que ti poidas valorar cal é o fútbol que propón o equipo, cal é o fútbol cando ten balón, cando non ten balón, cal é un pouco a reacción máis emocional do equipo cando encaixa un gol e non se ven abaixo e tal. E que ao final queremos tres puntos, sí, lóxicamente, pero bueno, temos un, son 40 puntos, temos que seguir, e ahora pues, pensar no siguiente partido, pero realmente cando digo que non que só penso no Córdoba e que non penso en que cando ganamos ou cando non ganamos, é real. Eu agora estou pensando en evaluar o partido. Non penso se o punto é suficiente para as expectativas do equipo ou non, porque creo que as expectativas iránse vendo co paso das xornadas, e creo que ahora o único que temos que pensar é no partido do Castellón. E veremos outro. Un melón por abrir, os partidos en segunda son melóns que hai que abrilos, e unha vez que os abres, pois hai que hai unha extremada igualdade en casi todos os partidos. Bueno, xa vemos que un rival como un equipo como Racing Santander, que vai líder, pasa 8 partidos sin gañar eso en calquera outra categoría é difícil que o líder pase 8 partidos seguidos sin gañar, que o Almería leve ahora 8 partidos sin gañar. Bueno, creo que eso hai que valorar eso, esas rachas dos equipos grandes da categoría, hai que valorar os partidos según o que pasa no partido, máis alá das expectativas, porque creo que non me leva a ningún sitio eso, non? ¿Qué tal, Óscar? Boas noites. Adrián Candal, Carrusel Deportivo Coruña en directo. Más allá de partidos meritorios, este lo es, el anterior en casa también lo es, pero no es una casualidad, ¿no?, que hayan sido solo 4 victorias en todo el curso en Riazor. Desde luego es un dato decepcionante, ¿no?, de partida para toda esta gente que hoy ha apoyado al equipo. Sempre que non se gana, os xogadores, o adestrador, o corpo técnico, todos hai unha certa decepción, porque os partidos, como decía antes, xóganse para gañalos, non se xogan para empatalos, pero o rival tamén xoga para gañalos, e cando os dous fan méritos, pois ao final, bueno, pois se reparte un punto para cada un. Que estou satisfeito co punto? No, eu quería os tres, lóxicamente, pero ao final non os teño, teño que valorar o punto, e mañán no adestramento poñer en valor o que fixemos mal e o que fixemos ben creo que é máis constructivo para nós, para que o equipo mellore, que saber si o punto nos vai a levar a conseguir algo ou non. É dicir, creo que o máis importante é construir en base ao que se fai, non? A como encaramos os partidos, como atacamos, como defendemos, como reaccionamos, como atacamos co balón parado, como defendemos. Creo que é máis importante sacar as conclusións do positivo ou negativo que haya deso, que o feito de que, oye, que solo levamos 4, creo que o seu equipo fixo un moi bo partido e non gañamos. Bueno, pois que casualidade? Pois non me supoño que non, se non houbera unha acción na que se fai o 2-1, diríamos que, bueno, que xa gañamos, xa quitamos ese peso de encima. No, creo que o partido nós os preparamos desde os comportamientos que queremos ter, desde o rendimento que queremos ter, e depois o partido pasa moitas cousas, pode ser a favor ou pode ser en contra, non? Hai partidos seguramente que gañamos, que igual fixemos menos méritos ou menos bagaje ofensivo do que fixemos hoxe. Bueno, pois o fútbol non agora, é o fútbol sempre. Boas, míster, Xurxo Gómez de Riazor. Nos últimos partidos estamos vendo un Dépor un pouquiño máis pausado, que tiña máis balón. Hoxe volvemos a ver ese Dépor máis eléctrico. Obviamente, había diante un rival que propoñía outras cousas, que iba a presionar alto, que che concedía menos tempo, menos espacio, pero non sei se no plan de partido inicial a idea era ter un pouquiño máis control ou esa ida e volta, sobre todo a primeira metade, era máis o que quería o Córdoba. Creo que xa contestache ti a pregunta. O sea, nós evidentemente queremos cando temos o balón ter pausa no inicio para ter seguridade, para levar o balón con esa pausa e con ese control pois á zona de ataque, e a partir de aí pois ser capaces de aumentar a velocidade demais, non? Pero que o Córdoba non nos deixaba porque o Córdoba iba sempre hacia diante na presión, daquela non che dá tempo, non? Cando o rival continuamente vai hacia diante na presión, che obliga ou ben a xogar ás espaldas da liña de presión, e nós si analizamos o partido por dentro, eles trataban de igualarnos e daquela nos facía falta un xogador máis aí por dentro, tratamos de corrixirlo no descanso, modificando a posición de algún xogador para que tuviéramos por dentro algunha outra opción, pero que cando o rival sempre vai hacia diante, sempre che obliga a ser máis rápido na toma de decisión. E a toma de decisión no inicio sempre vas a máis seguridade, co cual vais chegando, vas dando un paso, pases hacia atrás e vais che acercando ao porteiro, e daquela o rival vais estando máis arriba, non? Bueno, pois aí foi un pouco o partido que propuxo o Córdoba, non? Que ir continuamente hacia diante na presión para que non tuviéramos esa pausa, para que non fóramos capaces de construir e a partir de aí ter que xogar sobre balóns máis longos. E o partido, bueno, pois, non foi así por casualidade, foi así porque o rival tamén propón outras cousas diferentes. Evidentemente, eso ten un risco, non? Si non todos os rivales propoñerían o mismo. O risco é que moitas veces na línea de atrás pois estaban 3 para 3, o risco é que nós lle facemos un gol nunha situación de transición cando teñen que facer correr a súa línea defensiva para atrás, claro,. É dicir, o fútbol, si ti axustas por un lado, pois ao mellor desaxustas por outro, é cuestión non só de gustos, sino de comportamientos que teñen os futbolistas, de comportamientos que ten o equipo, de automatismos que ten o equipo. En este caso, o Córdoba non nos permitía, de feito, casi hoxe non fixemos saída de tres. Eso xa o vichedes, non, para que nadie o analice despois, non é que non quixéramos facer saída de tres, é que non nos daba tempo a que José se metese na línea de tres porque o Córdoba iba apretando de un en un. Bueno, pois ese é o partido que vemos desde abaixo, non? O partido que vamos desmenuzando desde abaixo, que desmenuzamos xa antes, non? Sabíamos que eso podía pasar, non? E tamén sabíamos que a mellor solución estaba nas costas da súa línea defensiva. Creo que foi na primeira parte as opcións que tuvemos foi nesa opción. Eu me quedo máis con todo este análise, non? Que co feito de que ao final é que un punto é suficiente ou non é suficiente. Non sei, é o que temos e analizando todo isto, creo que con todo este tipo de partido, creo que o meu equipo estuvo a un nivel moi alto, creo que cando se puxo por debaixo no marcador dou un paso adiante, hubo incluso futbolistas que dieron un paso adiante para bueno, todo ese bagaje ofensivo que tuvemos. Creo que a reacción de Riazor foi espectacular co equipo e creo que se viviu un ambiente que, bueno, por lo menos desde os partidos que estuve eu non se vivira, digamos, esa comunión co equipo. E creo que eso é para estar satisfeitos e, sobre todo, como decía antes, non? Si me teño que deixar puntos, que sea así, non? Buscando bueno, pois, o empate primeiro, a victoria despois, e que non o consigues, bueno, pois a seguir traballando para outro partido, non? Venga, a última aí, Javi. Sí, dúas cousiñas. Unha, que pretendías con Genreau, tivo máis minutos que outros partidos, e si Diego tiña algún que outro problema, porque falou contigo un par de veces, e non sei si ten algún problema físico. Sí, Diego tiña unhas pequenas molestias que no principio bueno, pois non lle impedían, pero como tiña tarxeta tamén, pois buscamos bueno, pois un xogador que fixese esa función e que, bueno, pois Deni fai esa función e aparte que, bueno, pois que necesita tamén esos minutos para irse encontrando co equipo, e era un, bueno, momento adecuado e non queríamos baixar o ritmo, non queríamos que non houbera ningunha acción na que ningunha acción de transición na que Diego non puidese meter o pé ou que tuvese esa situación e daquela, bueno, pois decidimos o cambio por Deni, non? Antes falabas de dar un paso adiante, espectacular esos minutos de Yeremay, cando está Yeremay encendido, encende a bancada e encende a todo o mundo, é un xogador absolutamente diferencial, creo que fale sobre Yeremay. E logo outra pregunta tamén, que se fai agora 9 días sin competir? Como se planifican esos días? Bueno, Yeremay estuvo creo que a un bo nivel, sobre todo neses minutos da segunda parte donde volcamos o xogo un pouco tamén, bueno, pois creo que Albarrán tiña tarxeta desde a primeira parte tamén, e tamén, bueno, pois Yeremay o sabía e tiñamos que insistir nesa banda, buscando esa profundidade aí. E bueno, creo que estuvo ben, non? Pero non solo Yeremay, creo que varios xogadores que dieron un paso ao frente e se botaron o equipo ás costas en xeral, non? Sobre todo porque creo que os esforzos que fixo Ximo, que fixo Mella, e os esforzos no medio campo para ser capaces de defender a un equipo que cando rouba o balón ten capacidade, moita capacidade para telo, para escondelo, e que fóramos capaces de vixiar ben, de apretar as pérdidas, ah, perdón, de apretar as pérdidas na segunda parte e ser capaces de recuperar durante creo que 15 ou 20 minutos, atacar de maneira constante con máis ou menos ocasións, que tuvemos algunhas ocasións, sí, pero sobre todo nesa intención, bueno, creo que o equipo dou un paso adiante. Eu con eso me vou satisfeito, non? O dos 9 días, pois para os que nos gusta o fútbol, pois ver fútbol. Ver fútbol este fin de semana, seguramente, desconectar o xusto, bueno, mañán adestramos e o martes volvemos a adestrar, co cual tampouco son 2 días libres que temos agora, e sobre todo preparar ben o partido do Castellón, que vai ser outro partido pois diferente, tamén con, bueno, pois cun reto importante para nós, e creo que o equipo, bueno, pois bueno, creo que está dando un bo nivel, en eso estaremos, non? Vale. Veña, gracias.